David, ¿qué pasa? Está claro que sí, David. Tiene que ser. Está aquí. Da igual. Eso de tener una enumeración y lo que son. Se incorporaron xa por primeira vez os cabezas de lista tanto do Congreso como os candidatos do Senado, xunto cos que xa formaban parte deste comité, bueno, pois para falar do que o Partido Popular de Galicia vai facer de aquí ao 20 de novembro, cando falta menos dun mes. Falamos desa campaña de exposición do balance de que supuseron estes 8 anos do goberno do señor Zapatero en Galicia, das cousas que se tiñan que facer e non se fixeron. Eso é o que van explicar os nosos candidatos, con apoio dos diputados, con apoio dos portavoces locais, a partir de agora xa, especialmente a partir do luns, hasta que comece a campaña. O Mariano Rajoy estará en Galicia o próximo día 29, con un acto en Coruña. Estará o día 31 presentando o programa do Partido Popular a nivel nacional, o presentará en Galicia, probablemente en Santiago de Compostela, e creemos que é unha mostra do compromiso que hai co Partido Popular de Galicia, cos galegos, cas galegas, coas ganas de facer cousas e cumplir os compromisos a partir do día 21. E despois agardamos tamén que o candidato Mariano Rajoy estea tamén durante un día de campaña, aínda sin determinar, tamén visitando Galicia, co cal creo que é un feito importante. Nos lle agradecemos, se demostra a importancia que sempre lle deu, pero lle dá tamén agora que está a punto de gañar as eleccións, Mariano Rajoy, a todo o que supón Galicia e as súas necesidades.